18 de decembro, dende a biblioteca, quixemos celebrar o Nadal cunha visita moi desexada por todos nós. Ledicia Costa, unha das autoras máis recoñecidas actualmente. Primeiro recibiu o club de lectura de primeiro de ESO, que a bombardearon con cuestións relacionadas con a escarlatina, o cineiro de Funda. A autora, ante a paixón que amosaban, animounos a ler a segunda parte, Esmeraldina, a pequena defunta, e xa ora que o van facer. A continuación, tivo lugar o encontro con varios dos personaxes de A balada dos unicornios, interpretados polas alumnas do Club de Lectura de segundo da ESO. A autora amosouse gratamente sorprendida e inmortalizamos o momento nunha improvisada sesión fotográfica. Tamén houbo tempo de intercambiar opinións, dúbidas e Ledicia ata nos fixo un descubrimento do que algunhas non nos decatáramos na lectura do libro. Foi moi divertido e animámosvos a que leades esta original e por momentos terrorífica historia de estética steampunk. Finalmente, tivo lugar o encontro da autora co alumnado de primeiro de bacharelato. O acto foi presentado por Lía e a continuación, baixo a atenta mirada do noso admirado Agustín Fernández Paz, a autora comentou diversos aspectos da exitosa obra Infame. Despois de responder cuestións sobre a obra, pasamos á asinatura de exemplares. Moitas grazas, Ledicia, por esta intensa visita literaria.